A alta mortaldade de marisco rexistrada durante a pasada campaña en Noia lastrou non só os resultados do exercicio, senón tamén a actividade futura, posto que perdeuse preto do 80% da cría. A confraría trata agora de recuperar a produtividade dos bancos con sementeiras como a que levaron a cabo en Testal, cun millón de unidades da ameixa xapónica. Un millón de unidades de tamaño entre 4 milímetros e 8 milímetros. Eso supondría, se sobrevivir ao 100%, podía chegar a de entre 10 e 12 toneladas de talla comercial. É dicir, nós agora traemos solo 50 kilos, pero, claro, como é moi pequeniña, dependendo da supervivencia, claro, podría chegar a, bueno, entre 8, 10, 12, dependendo. O da supervivencia é moi malo de controlar, pero, bueno, un 80% de supervivencia ou un 70% deberá de haber, sembrando nas condicións idóneas, e máis levando un control periódico. Estas sementeiras súmanse ás tarefas de vixilancia e de retirada de depredadores e algas que se desenvolven ao longo de todo o verán, co fin de que os bancos estean en perfecto estado de cara á apertura da vindeira campaña a finais de setembro ou principios de outubro. Levamos 3 meses retirando depredadores sobre uns 400 kilos diarios de corneta e candrecho, e despois tamén de alga, non? Porque hai unha proliferación de algas, con isto co verán prolifera moitísimo, e están mañán e tarde co barco quitando, e se levamos, bueno, cada día quitando sobre 1000 kilos de alga, e, bueno, tamén levamos 3 meses, a vigilancia, cuidando os bancos marisqueiros, e agora sembrando, e, bueno, logo ven setembro, outubro, para empezar a próxima campaña. Penso que non vai ser boa porque hubo moita mortandade o ano pasado, mas tamén hubo toxina, e, bueno, a veces este ano non ven moita toxina, riadas, ojalá que non, e hai moita semente tamén de berberecho nos bancos marisqueiros, desobou moito con este calor, e, bueno, eu penso que se ha de recuperar pouco a pouco a praia, porque esta praia é moi productiva, é moi milagrosa, e, bueno, a ver se vai crecendo berberecho e ameixa, e en vindeiras campañas temos unhas campañas boas. Aínda que os resultados non son inmediatos e pode que non sexan visibles na próxima campaña, dende a confraría seguirán a traballar na rexeneración dos bancos. O criadoiro do Freixo dispón na actualidade de aproximadamente 20 millóns de unidades de cría da ameixa xapónica, entre 8 e 10 de babosa, que se irán sementando progresivamente.